unha nova terminal que ten un orzamento estimativo de 6,3 millóns de euros, por desglosar, viais 1,7 millóns de euros, parking 1,8 millóns de euros, e a que a nova terminal de autobuses pois casi 2,8 millóns de euros. Creemos que unha solución eficiente e funcional, como estamos a desenvolver no resto das cidades de Galicia coas correspondentes estacións intermodais, como vimos, pois 15 dársenas de operación, 5 dársenas de regulación, 420 metros cuadrados de construídos para os diferentes servicios, casi 200 prazas de aparcamento e tamén, bueno, paradas de taxi para tamén para Kiss and Ride. Polo tanto, traballo de estudio feito e rematado e trasladado a DIF e ao Concello de Lugo, agora pois toca pois avanzar no que o seguinte paso, tanto administrativo como tamén contribuir a un novo proxecto tamén arquitectónico. Estamos a falar que dende o punto de vista administrativo que acordamos é tramitar e asinar un convenio marco para identificar claramente as responsabilidades de cada unha das administracións que temos competencias, Concello de Lugo, ADIF e Xunta de Galicia. Dende a Xunta de Galicia nos comprometemos a elaborar ese convenio marco e remitir as partes en un mes. E o que trasladamos e o que nos comprometimos é a partir da base do convenio marco asinado no Concello de Santiago. Polo tanto, as responsabilidades de cada administración serán a Xunta de Galicia no que corresponde á terminal de autobuses, a DIF no que responde á terminal ferroviaria, o Concello de Lugo pois poñer a disposición os terreos necesarios e tamén pois o financiamento dos accesos correspondentes para esta terminal que ten un presupuesto de autobuses de 6 millóns de euros. A DIF comprometeuse a elaborar o anteproxecto global e conxunto integrado neste ano, polo tanto, no segundo trimestre deste ano licitará pois ese futuro anteproxecto para iniciar a elaboración e a redacción deste anteproxecto este mesmo ano 2018.